Paris un marimondra, un ser ben dramático. Sempre di meu pai que nacín fora do armario. De todo un pouco, pero sobre todo da súa carreira musical na que a tradición se fusiona coa electrónica, falou hoxe Mondra en Cambados. Os seus 24 anos, o cantareiro e bailador é un dos grandes fenómenos musicais do momento en Galicia. Esta mañá foi entrevistado polo alumnado do Instituto Ramón Cabanillas. Foi no marco do proxecto de Mar e Terra que busca achegar á mocidade o valor da transmisión oral. O noso profesor de galego díxonos de entrevistalo e pois aquí estamos. Fíxonos un guión que temos aquí e vamos a leválo na entrevista e pois como salga a entrevista. Mondra, maricón, maricón, marimondra. E a entrevista saíulles ben, preguntáronlle polos seus inicios, por como levaba as críticas e os recoñecementos ou por como xestiona as súas redes sociais. Vamos a preguntarlle como se lle ocorreu todo isto, se ten recibido moitas críticas, pois cousas da música e cousas da súa vida privada tamén. E Mondra amosouse como un bo entrevistado, respondendo con todo detalle todo o que se lle preguntaba. Aproveitou para falarlles do rico patrimonio inmaterial que temos en Galicia coa súa visión contemporánea da música herdada da tradición oral. Falamos das músicas de pandeireta, das músicas de tradición oral, unha óptica pouco arcaizante para que esta xente non pense que as músicas son cousa da aldea, non? O que quero traer a esta xente é a idea de que esas músicas que forman parte do noso imaginario, da nosa tradición oral, son tamén súas, que lles pertencen, non? Logo da entrevista, Mondra ofreceu a rapazada un obradoiro no que ensinou a esencia do seu traballo. Falaron das foliadas, dos instrumentos que se tocaban ou de como as letras ian viaxando no tempo, xeración tras xeración. O artista celebra o bo momento que vive a nosa música, algo que se palpa, explícanos, nos seus concertos, onde conviven públicos do máis diverso, incluindo tamén a rapazada. Hai moita xente nova nos concertos, non? O público é cada vez máis diverso, un público moi interxeracional, non? E iso é algo que temos que celebrar, non? Que o galego chegue a todas esas xeracións, e esta xente tamén ven aos concertos, non? Están en plena adolescencia e ás veces o galego parece que é difícil chegar a elas coa nosa lingua, pero penso que de algún xeito falamos linguaxes parecidas e ao final teño 24 anos, non? E en moitas cousas, pois, compartimos unha chea de cousas. A visita de Mondra ao Ramón Cabanillas enmárcase nun proxecto co que o centro quere achegar a rapazada a nosa música. De reggaetón coñecen mogollón, nunca mellor dito, pero da música pois aquí do país é máis complicadete. Entón, pois, achegarlles e que mellor pois con alguén que está tan conectado pois ca xuventude e que está tan de moda actualmente, non? A iniciativa inclúe tamén unha entrevista ao rapeiro regueifeiro Pinto de Herbón, conversas que está a gravar o equipo de audiovisuais do centro, que xa se encargou de elaborar tamén varios documentais sobre algunhas das celebracións que rexían a vida dos nosos devanceiros e a súa relación co calendario agrícola que marcaba o día a día. Así, xa elaboraron unha peza sobre a vendima e estes días están tamén a traballar noutras sobre o Samaín celta e a tradición do Día de Defuntos. Marimondra.